xa no febreiro, xa vou adiantando a presentación, é profesor de Lingua Galega e Literatura no IES do Milladoiro. Ola. Estivo un ano de asesor no Servizo de Formación do Profesorado e, sobre todo, iniciou a aposta polo intercambio na rede e pola innovación en materia de lingua. Partillou experiencias didácticas en diversos encontros, Xornada de Lingua e Literatura, e na bitácora digital Remexer na Lingua, de 2007 a 2014. Tamén foi docente de cursos e obradoiros de formación do profesorado sobre o emprego didáctico das TIC, como internet, como recurso da área lingua galega, tamén proxectos con contidos educativos online, etc. A súa memoria de licenciatura foi sobre o poeta Afonso Pesegueiro e tamén é coautor do Dicionario en Literatura Galega de Galaxia. Ben, pois a súa comunicación e imos por Ames, un percorrido didáctico polo camiño portugués en Ames. Ten a palabra. Moi bo día. Grazas pola presentación e polo convite. Eu vou empezar tamén cunha captatio benevolentia, aínda que, ou, sobre todo, porque a miña experiencia ao lado desta vistosidade que acabamos de contemplar do CEIP Agro do Muiño é unha experiencia enclaustrada, realmente. Entón, teño claro que non son o máis adecuado para falar neste foro destes proxectos, pero, efectivamente, como se comentou na presentación, estou aquí porque milito na cultura da partilla, non? Fronte ao medo e ao receo, a hora de compartir o que facemos nas aulas. De feito, as propostas de traballo, os materiais, realmente, están en aberto mesmo dentro do que é a aula virtual da Consellería, que é de seu pechada, non? O inicio de cada curso recíclanse, vanse abrindo pouco a pouco, pero mantéñense en aberto para que se poidan reutilizar, non? Digo que non son o máis axeitado para este foro por tres razóns. A primeira, porque sempre tiven reticencias para converter a toponimia no centro dos proxectos. Si traballara lóxicamente con este contido, mesmo facendo producións, queixas, reclamacións ante os termos, os topónimos castelanizados, ese tipo de cousas, pero nunca, ata hai 2 anos, me decidira a participar en proxectos que poñen o foco directamente na toponimia, non? Por que? Fundamentalmente porque non sabía como superar as asociacións que creo que se poden producir en determinados contextos urbanos, fundamentalmente, que son redutoras para a lingua, non? Porque hai elementos de seu positivos, moi positivos, a tradición, a historia, o rural, a xente maior, que iramos que non, se non se enfocan ben, poden chegar a, diante dos prexuizos que manteñen aínda as alumnas e os alumnos, poden chegar a producir, pois iso, simplificacións, non? E a reforzar os estereotipos. En segundo lugar, veredes que na miña intervención vou facer fincapé, vou poñer o foco nas cuestións didácticas. Non no que sería a investigación, a pescuda ou tamén pode ser a acción, non? A intervención. E iso, en principio, o que se esperaría neste foro. E a maiores, aínda, pois esta é unha experiencia interrupta, porque o que sería a produción última, realmente, non se produciu. No ano da pandemia, no 19-20, de inicio, o confinamento rompeu xustamente, cara ao final da secuencia didáctica, rompeu o labor que estábamos facendo. E no curso anterior, increíblemente, non conseguimos
o permiso para sair co alumnado, para facer as rutas que tiñamos planeadas, non? Entón, por iso digo que é unha experiencia enclaustrada, non? Ben, vou empregar un PDF porque realmente son moi poucas páxinas, son 8. Teñen ligazóns e desta maneira creo que é máis fácil de manexar e máis útil así, vale? Desta maneira, pois, pasamos as páxinas simplemente baixando. Primeiro punto, proxectos de centro. O que posibilitou a miña experiencia neste ámbito foron 2 proxectos consecutivos, como se ve, dos 2 cursos pasados, que teñen moitos elementos en común. No noso centro non só nos reciclamos, senón que reciclamos tamén os proxectos, non? Realmente porque hai bastante mobilidade de profesorado e iso, pois, supón que haxa de algún xeito que reactualizar o que se fai aí, non? Por certo, eu non levei a iniciativa en ningún caso nestes proxectos de centro. A eles podes engadir un terceiro, que é o que está en letra máis pequena, do Milladoiro a Seidón, que se desenvolveu hai 4 anos, e que, se ben non se abriu a toponimia, sí que enfocou os cambios no territorio, ademais de a experiencia, e as entidades primixenias da zona, Seidón, a Madalena, e nunca mellor dito de enfocar, porque se organizou dentro do programa Cinema en Curso e deu lugar a un vídeo que é público en Vimeo, bastante interesante, e a dirección correu a cargo do Departamento de Artes Plásticas. Ben, os outros 2 sí que intentan poñer en valor e difundir a toponimia. O primeiro deles, Imos por Ames, que é o que dá título á secuencia de lingua que eu desenvolvín, e a esta intervención, pois o primeiro deles foi unha aposta polo achegamento interdisciplinar ao territorio a partir dos nomes dos lugares e arrincou asociado á decisión realmente do Concello de Ames de potenciar a toponimia no ensino. Xustamente, a impulsadora foi Valentina Formoso, Tina, que intervira como relatora nas xornadas que en setembro do 19 organizara o Concello. Tina e Milagros Diéguez conseguiron aglutinar profesorado de diferentes materias, fundamentalmente de lingua galega, xeografía, historia e matemáticas, e para nós o traballo colaborativo permitiu recompilar e adaptar unha gran diversidade de materiais, dende mapas de distintas épocas ata as vistas aéreas do voo americano de 1956. Tamén foi o profesorado, neste caso, quen organizou previamente a información máis complexa, porque está dirixido ao alumnado de primeiro da ESO e era necesario facelo así, non? Información sobre as orixes, o significado, a presenza dos topónimos, etc. A respecto da distribución das zonas, intentamos tocar os 2 camiños daquela para nós existentes. Entón, en primeiro da ESO, traballamos o camiño portugués, en segundo e en terceiro, o camiño a Fisterra. Da man do profesor de música, Manuel Maseda, puxose en marcha no curso seguinte, dentro dun plan proxecta, o son da oralidade, o noso patrimonio. Lígase nel a oralidade, a toponimia e o patrimonio dos petróglifos como enerxía transformadora, non? Querelle dar ese valor. Entón, a interacción, o profundamento nas orixes e o empoderamento como colectivo son algúns dos eixos que vertebran este proxecto, este segundo proxecto do centro. No que respecta a nosa materia, supón realmente un desenvolvemento de Imos por Ames, porque o abre, ademais, o camiño cara ao sur, non? Abreo a lusofonía, non? Como veremos despois. Entre as actividades realizadas incluíronse unhas xornadas homónimas
que se celebraron na Casa da Cultura do Milladoiro e que contou coa presenza dos expertos en boa parte citados xa, como Xosé Ramón López Boullón ou Vicente Feijóo Ares, que nos asesorou tamén á hora de elaborar os materiais. Un contexto co topos agochado. O noso alumnado non se percibe realmente, e vese nas aulas no día a día, asentado no territorio que habita. As súas familias, como sabemos, na súa esmagadora maioría, en algunhas aulas o 100%, aterraron no Milladoiro nas últimas 2 ou 3 últimas décadas. Entón, eles e elas son realmente a primeira xeración de cidadáns desa cidade dormitorio nova, recente. E ese cambio percíbese especialmente nun GIF que utilizamos nas aulas que é este, onde fomos superpoñendo fotos aéreas da zona en distintas décadas. Pois non... Vale. Os factores que actúan, creo que son por todos coñecidos, pois non vai ben así tampouco, Vista. Onde temos aquí a vista? Onde temos para ver... Estou despistado. Abaixo? Aquí. Bueno. Onde o temos? Sí. Ai, grazas. Ben, pois digo que coñecemos todos e todas o que é o Milladoiro, pero a verdade é que as cifras pois non deixan de sorprender, non? Aquí recompilei unhas pouquiñas. No que é a contorna da parroquia de Biduído, a poboación de Milladoiro supón prácticamente o 90%, non? É dicir, que se concentra nese núcleo e o contorno rural está moi pouco habitado e prácticamente non temos alumnado dese contorno. En segundo lugar, nas 2 últimas décadas, no Milladoiro pasouse de pouco máis de 5.000 habitantes a prácticamente 14.000 ou 13.500, non? É dicir, que triplicou case a súa poboación en 20 anos. E Ames é o Concello de Galicia, supoño que tamén é por todos coñecido, que ten a poboación máis nova, non? A media de Galicia está no 16% e aquí no 22%, con 4% entre dos menores de 20 anos. Unha cousiña máis, antes de ir ao debate previo necesario, que nós, de algún xeito, tivemos á hora de comezar estes proxectos, é que, claro, esa situación supón que o coñecemento do alumnado do seu contorno, dos espazos, é moi limitado. Hai un desarraigo palpable, non? Por exemplo, Seidón, que é unha rúa do Milladoiro que ademais aparece na placa de unha casa dunha forma bastante visible, pois non é coñecido prácticamente polo alumnado, non? Ou, xa non digamos, referencias toponímicas como a Galdrachán, que están moi preto do instituto, e que pois non lles di nada, nin siquiera coñecen e, por suposto, non recoñecen. Entón, cumpría abrir traxectos para a identificación. Cumpría formarse creativamente desde a contorna, enfocar o camiño como recuperación e como recreación con valor de futuro. Foi o que intentamos facer, ligando o que son os nosos nomes coas formas de comunicación actuais,
crear produtos útiles. Porque, como tamén sabemos, se acaba de dicir, acaba de comentar a compañeira, o mapa sociolingüístico escolar de Ames pois mostra unha realidade máis que preocupante, non? Os espazos de socialización, esa mini-urbe recente e a escola, pois teñen efectos devastadores para a lingua galega, non? E non só pola porcentaxe de galegofalantes, senón tamén pola ausencia de competencias. Entón, os nosos proxectos xurdiron co obxectivo de integración no medio ante este panorama. Ademais, tiñamos algunhas outras circunstancias de bastante peso. Por exemplo, o contacto con informantes por parte do alumnado parecía que era casi imposible, non era factible. As achegas efectuadas na aplicación Galicia Nomeada, que ten no Concello de Ames uns 6.000 topónimos e microtopónimos rexistrados, pois non deixaban moita marxe de traballo. López Boullón acababa de publicar Toponimia de Ames, precisamente, non? E serían logo as persoas especialistas os nosos informantes, tiña que ser, non? Como tamén foi no proxecto de primaria. E, ademais diso, como dixen, os niveis implicados, primeiro da ESO, pois condicionaban abondo o labor. Deste xeito, desbotamos, de inicio, unha serie de posibilidades que, en principio, recollín aí, de traballo. Procuramos configurar, buscar unha saída que fose o máis coherente posible. En canto á investigación gramatical, houbo certos aspectos, a formación das palabras, os elementos da frase, que sí se integraron, pero non podía ser o núcleo do que queríamos facer. Desbotamos tamén un enfoque estritamente académico, non? Como podería representar a clasificación de acordo con diferentes criterios, de acordo coa orixe, etc. Aínda que sí se incorporou o estudo da categorización. Para nós tiña abondo interese a creación de campañas e propostas, esta posibilidade, tanto no que se refire a traballo con supostos, como podría ser un cambio de denominación, como a realización de propostas reais para novas rúas, por exemplo, non? Isto conectaba directamente con contidos que son máis que interesantes, como a publicidade ou o texto argumentativo, pero eran de difícil abordaxe nestes niveis. O centro de labor foi, entón, o resto, o enriquecemento dun percorrido que ten tanta relevancia como é o camiño portugués a Santiago, non? Con apoio das TIC. Queríamos amosalo, etiquetalo, desvelar as razóns dos nomes, animar a percorrelo, guiar o traxecto. Eses ían ser os obxectivos. En canto ao modelo didáctico, moi rapidamente, non é este o tema, pero quería facer unha pequena referencia, seguimos o que se denominan secuencias didácticas. Están incardinadas dentro do traballo por proxectos. O que pasa que aquí o termo proxectos non ten o mesmo significado que cando falamos de proxectos de centro. Son os dous totalmente válidos, por suposto, e lexítimos, pero son distintos, non? Aquí falamos de aprendizaxe baseada en problemas, retos, falamos de partir das necesidades do alumnado, de guiar plenamente os procesos, de facer producións que teñan despois un sentido nos contextos reais, etc. etc. Entón, nas secuencias, todos os elementos que se traballan, como se intenta representar na diapositiva, están interrelacionados e oriéntanse á realización de actividades posibilitadoras de cara á creación con certas garantías de un produto final. Non chega con propoñer facer algo e que ese resultado pois sexa máis ou menos válido de acordo coas competencias que xa ten o alumnado, non? Hai que intentar garantir que teña unha certa validez ou un certo desenvolvemento competencial. Tamén hai, ao mesmo tempo,
lóxicamente, é necesario unha achega de ferramentas de andamiaxe, desde modelos, documentos de apoio, etc. Previamente, nós o que facemos é unha enquisa inicial ao alumnado sobre preferencias e propostas para orientar despois o labor que se vai realizar durante todo o curso. E a temática do camiño e dos topónimos é unha das máis escollidas. Está entre as primeiras. O que se recolle aí son os nomes que eu utilizo para os pasos básicos que se recomendan neste tipo de orientacións e modelo didáctico. Con unha de proba, o que facemos é activar e motivar o labor con 4 pasos, con 4 elementos. Primeiro, o achegamento ao tema, normalmente a través do audiovisual ou das emocións. Despois tamén a presentación dun reto próximo que o alumnado que se comprometa a afrontalo. A produción inicial, a partir de un suposto, para saber de onde partimos e realmente que destrezas hai que desenvolver. E tamén a toma de decisións, fundamentalmente sobre a orientación e a publicación do que se vai facer. En situadas, o que queremos é investigar e darlle valor ao que imos crear. É dicir, profundamos en certos contidos, normalmente transversais, sociolingüísticos, de usos comunicativos, etc., que nos permitan despois coñecer o tema do que vai ser a base da composición. Aquí, lóxicamente, hai que atender as estrategias de comprensión, etc. Ben, xa non me paro nesas cuestións. Encollendo nivel, o que facemos é sistematizar as características do xénero textual para poder despois saber ben cales son os modos de composición, É dicir, desenvolves un obradoiro de comunicación realmente, a partir sempre de modelos contados, moi poucos, reais, e en as normas claras, antes de chegar á produción, tratamos aqueles aspectos lingüístico-gramaticais, normalmente, que ou ben son exixidos polo xénero ou os asociamos de acordo coa súa clasificación dentro da tipoloxía textual. Por último, hai un proceso de composición desde a planificación e que outorga especial valor á revisión dos textos ou guións e aplicando estrategias de mellora. Ben, aquí quería destacar distintos elementos no canto de facer unha descripción de todo o que sería o proceso de traballo, pois destaco algunhas cuestións que teñen ligazóns que me van complicar a vida, pero vamos alá. No primeiro caso, no primeiro punto, partimos do que é, en teoría, non sempre así, máis coñecido polo alumnado, que é o nome das rúas nas que viven. Pídese ao alumnado que identifique no rueiro pídese ao alumnado que identifique aqueles nomes que, bueno, ao final era peor. Vamos a ver. Bueno, vale, pois aquí. Este é o rueiro do Milladoiro, entón teñen que identificar aqueles nomes que se corresponden coa realidade persistente, non cos lugares que xa estaban nomeados antes da expansión da urbanización. E a verdade é que, en teoría, é unha actividade sinxela, pero dá abondo xogo. Tamén teño que dicir que o Milladoiro é un núcleo urbano no que se tivo especial coidado para designar as rúas partindo da realidade persistente. Parámonos moito na Rúa Codeseira, por exemplo, en cuxas beiras aínda podemos ver codesos, na Rúa Agro da Vella, na Rúa Besada, etc.
En canto a esas posibilidades de recreación, propónselle ao alumnado, como contraste, como mantemento e reutilización neses núcleos urbanos dos topónimos, e mesmo en designacións non toponímicas, como pode ser a Asociación Cultural Pedra da Mira, realizamos unha actividade para imaginar, bueno, pois esta non é. Teñoas todas aquí tamén, pero complicaría a cousa ir abrindo unha a unha, claro. Pero, en fin, neste caso sí que vou facer, polo menos, unha actividade para renomear, entón, imaginativamente, aqueles espazos que foron totalmente modificados, non? En algún caso devastada a natureza, en outros casos moi transformados. E a verdade é que esta rapazada de primeiro da ESO ten xa a capacidade de exercer a crítica ante a desfeita, non? Con esas denominacións. E parécenos, pois, que dá tamén abondo xogo esta actividade. Como a nosa produción final é unha infografía, damos especial valor ao visual e, en relación con iso, a extracción da información esencial. Aquí temos, pois, por exemplo, o uso de unha especie de diagrama para organizar a información, que á dereita está cuberta por unha luna. Tamén, neste aspecto, abordamos o xénero textual infografía, utilizando modelos que teñen como estrutura un percorrido. Dese xeito, pois, xa están preparados para despois dar coa liña esencial de organización da información. Esta sería unha infografía sobre a infografía, non? Que fomos elaborando. Ben, en canto ao léxico, que é unha das eivas que máis claramente se percibe no noso alumnado, o que facemos é traballalo no ámbito da natureza, lóxicamente, mediante aplicacións que lle poidan dar un carácter lúdico. Teño aquí un exemplo deste traballo do léxico con Educandi, que lles permite realizar diferentes actividades dese tipo. Agora ben, o que sería a necesidade competencial máis urxente é a oralidade, claro. Non é só a través do léxico, senón mediante diferentes dinámicas, xogos de pistas, que intentamos que a oralidade teña unha presenza constante. Ten todo o sentido do mundo introducir na secuencia o que son as variedades da lingua, as variedades xeográficas da lingua, e tamén buscamos diferentes exemplos que nos permitan, como temos aquí, percibir os cambios de bloque a bloque, non? No caso de Quintáns, etc. Pecho iso xa, o deixo, e acelero para dicir que a difusión, lóxicamente, é unha orientación que o alumnado debe ter claro ao final, cando elabora a infografía, o seu produto, porque o obxectivo é, lóxicamente, facer atractiva a información que vai, de algún xeito, investigando. En canto ás producións, as infografías realízanse individualmente. Aquí temos un exemplo dunha infografía dunha alumna, normalmente en cartolinas, a man, pero tamén ofrecemos a posibilidade de facelas en aplicacións como Vengaxe. Estas
infografías, recollémolas todas seguindo o traxecto do camiño en Presi. Recollémolas algunhas unha escolma que realizamos de acordo co permiso das familias e do propio alumnado, non? Faltan moitas. E que nos permite seguir o percorrido a través das infografías dos diferentes topónimos que están nas marxes ou propiamente no traxecto polo que discorre o camiño. Ben, non conseguimos, como dixen, chegar á meta da realización dun vídeo que gravase o que é o percorrido, o que sería a saída escolar, na que o alumnado, aproveitando estes coñecementos recollidos nas infografías, fixese de guía, fose presentando cada un dos topónimos. Pero, aínda así, buscamos alternativas, porque, como dixen, isto foi algo sobrevido, non? Que se poden ver, por exemplo, neste vídeo, realizado con Tina, unha alumna de Tina Formoso, onde se presenta o nome da rúa desta alumna, non? Se tivésemos audio, pero xa non o vemos, é igual, non temos tempo. Tamén realizamos un vídeo de localización dos topónimos que condensa en 5 minutiños e medio todo o percurso e que foi editado despois polo alumnado poñendo as etiquetas dos topónimos no seu lugar. Se vemos aquí o traxecto acelerado por veces e van aparecendo os distintos topónimos de algún xeito xeolocalizados. Lóxicamente, no que son os proxectos de centro, hai moitas máis producións. Creo que teñen moito interese os metrominutos do Milladoiro realizados en matemáticas, os calendarios da aula, por suposto, ou as análises comparativas que se elaboraron desde a materia de portugués, que é a Tina, e que consistiron na análise entre a toponimia presente no camiño portugués desde Porto a Valença, fronte ao nomenclator galego, e da toponimia do camiño en Ames e máis do Rueiro do Milladoiro ante o nomenclator luso. Os datos espellan que máis ou arredor do 70% dos nomes son comuns máis alá do que serían aspectos gráficos e fonéticos. E, por último, creo que me axusto máis ou menos, actualmente pretendemos, lóxicamente, poñerlle o ramo ao proxecto, facer realmente ese percorrido, esa grabación, e intentamos tamén conectar coas propostas APS, porque desde a Asociación de Amigos do Camiño Portugués de Ames e Teo seguramente teñan boas propostas de colaboración. Nos xa lle proporíamos de principio un cambio de denominación, Asociación de Amizade, pero bueno. E, por último, estamos explorando novas posibilidades de produción intermedia na liña do que son os xogos con diferentes probas en puntos significativos do percurso. E nada máis, desculpade estas interrupcións e a celeridade final. Grazas.